Moi bo día, pois estamos celebrando unha xornada de traballo con persoas expertas de diferentes ámbitos e de diversas disciplinas para testar e enriquecer coas súas aportacións o programa electoral do BNG para o vindeiro 25 de setembro, un programa no que queremos abrir un tempo novo, apostar polo potencial e o talento que ten Galiza, crear emprego de calidade e avanzar na igualdade real. No BNG temos un programa de goberno ambicioso, pensado para que as galegas e os galegos deamos un paso adiante, que pasemos páxina destos anos de políticas centralistas, de políticas da dereita. Temos, polo tanto, un auténtico programa de goberno, porque o Bloque non se conforma con derrotar a Feijóo 25 de setembro. Queremos abrir un tempo novo e construir unha Galiza mellor na que poder vivir e traballar con dignidade. No BNG temos, polo tanto, unha alternativa, un programa de goberno que confía no país, deseñado coa idea de que nunha situación de emerxencia necesitamos facer mudanzas de fondo, non chega con cambiar o xerente na Xunta. Derrotar a Feijóo é insuficiente se mantemos o mesmo traxe estreito que limita o noso desenvolvemento e tamén que está empobrecendo a tantas persoas no noso país. Por iso presentamos un programa que confía en Galiza, que aposta por un autogoberno real para tomar o control do 100% dos nosos recursos e utilizalos para xerar emprego, blindar os servizos públicos e os servizos sociais. Por lo tanto, o programa electoral do BNG o que persigue é que a partir do 25 de setembro os galegos e galegas podamos vivir e traballar dignamente neste país. Con claridade apostamos por un autogoberno real para transformar o país en tutelas e sucursalismo. Non basta con xestionar o desastre nin con parches ou cambios cosméticos, hai que rachar coa dependencia de Madrid e mudar un marco político que é incapaz de garantir emprego, benestar e igualdade. O autogoberno real é, por lo tanto, a ferramenta imprescindible para xerar emprego e para blindar os servizos públicos e sociais, é dicir, para mellorar a vida dos galegos e das galegas. A chave para acadar estes obxectivos está, por lo tanto, en autorresponsabilizarnos do noso presente e do noso futuro. Por iso, apostamos por unha mudanza que base aos seguintes principios. Primeiro, que Galiza debe de ter un modelo de financiamento propio con plena capacidade fiscal que permita xestionar e recadar o 100% dos nosos impostos a través dunha facenda galega. Conseguiríamos así máis recursos e unha autonomía total para decidir como investilos e coa prioridade clara de crear emprego, financiar os servizos públicos e as políticas de igualdade. En segundo lugar, queremos autonomía para deseñar e planificar unha política de promoción económica e de emprego que conveña aos nosos sectores productivos, o agrogandeiro, a pesca, a industria, as novas tecnoloxías, en definitiva, poñer o país a producir aproveitando todo o noso inmenso potencial. En terceiro lugar, o terceiro principio, exercer en exclusiva a planificación e a xestión dos servizos públicos ligados ao benestar para dar unha adecuada cobertura ás necesidades das maiorías sociais do noso país. E, en cuarto lugar, impulsar en todos os ámbitos os nosos sinais de dignidade, a nosa lingua, a nosa cultura, o noso patrimonio, que son fonte de riqueza e de orgullo para os galegos e as galegas.